manifesto de embalse, non xusticia así. Había pouca militancia naquele momento, pero unha militancia moi activa. Ese manifesto se redactara, foi enviado desde Madrid, enviaron-nos eu todos, non? É a primeira vez que os pequenos propietarios agrícolas se organizan contra o capital monopolista de Estado, representado por Fenosa. Despois xa, da Guerra Civil, pois quedou reducido un acto litúrxico no Panteón de Galegos Ilustres a unha misa a Rosalía de Castro. Pero a UPG tomou con interese a necesidade de darlle un carácter reivindicativo. Non se pudo celebrar esa manifestación, aínda que si trasladamos, avisando a xente, a unha pequena concentración na Ferradura de Santiago de Compostela. Ali se dependurou unha pancarta, unha grande pancarta que ainda durou algún tempo, foi fotografiada, que decía Galicia ceibe e socialista. É dicir, todo aquelo polo cal nos expulsaran do Consello da Mocedade. A incorporación de Beira, xa que veu de fora e de algunha outra xente que estuvera estudiando fora, pois empeza a dinamizarse o tema, empeza a dinamizarse o partido. Ese Partido Socialista Galego evolúe de maneira que a finais dos anos 60 vai entrar xa nunha etapa en que se radicaliza e a definición do novo documento de principios pois xa introduce a catalogación, a definición de Galicia como colonia, é clarísimamente soberanista, rayano no independentista, marxista, e introduce elementos de análisis propios da condición periférica de Galiza e, polo tanto, análogos aos que son os plantexamentos do ideario político de forzas de países da periferia do sistema, dos procesos de autodescolonización, etc., etc., e, polo tanto, nese senso máis próximo do que era o ideario da Unión do Pobo Galego. Era o momento tamén do despertar da oposición contra Franco, o activismo nacionalista de esquerdas, despois da morte de Castelao, pero tamén o activismo obreiro. Eu estaba traballando nunha empresa da General Eléctrica ali, nun auxiliar, e se me achegou un argentino e me dixo: mira, gallego, 28.000 traballadores en huelga en Vigo. Entón dixen, bueno, algo está pasando ali, e saquei o billete e viñeme para aquí. 1972 asesinan a dous compañeiros, Daniel e Amador, en Ferrol nunha manifestación. Prodúcese unha folga xeral de protesta de carácter exclusivamente político. Pero eso despois se traslada a Vigo. Hai unha participación do Partido Comunista, pero hai unha participación importante da UPG tamén. É sobre todo de aqueles que despois xa se integraron dentro do noso partido, pero que daquela levaban outra denominación, que era a Galicia Socialista. E aquel grupo, aparte de participar na oposición ao franquismo, pois foi o que a orixe do sindicalismo nacionalista galego, non? Elabórase un manifesto conxunto do PSG e do Unión do Pobo Galego. É un momento en que, liderado por Beiras, ese Partido Socialista Galego se separa da tutela de Ramón Piñeiro e comeza a ter unha certa vida propia, a que non tivera nunca. Nese momento eu tiña casa en Vigo, piso en Vigo, vivía en Vigo, hasta finais dos anos 60, e no mesmo edificio vivíamos en pisos diferentes Camilo Nogueira, máis eu. Galicia Socialista, xunto co PSG e co UPG, e en concreto na miña casa, coa participación de Xan López Facali e eu mesmo, fixemos un documento daquela, de alguma forma anunciando unha certa alianza de esquerdas dentro do nacionalismo galego, non? No grupo que fixo ese documento tamén estaba Xosé Manuel Beiras, estaba Ferrín e estaba o pintor Pousa, non?
fagamos estruturas galegas, de organización galegas, sexan labregas, sexan obreiras ou sexan estudantis, non importa, ou culturais, como é na altura, ou veciñais tamén, fagamos redes de organización galega porque iso é unha maneira de comezar a autodeterminarnos. A autodeterminación é un proceso que arranca da autoorganización, así o entendíamos. E é cando aparecen na UPG en concreto os chamados frentes, frente cultural, frente de movimento de masas que traerá como consecuencia tamén inmediata a organización sindical, os primeiros agrupamentos sectoriais, o SOG, o Sindicato Obreiro Galego, as Comisións Labregas, o Sindicato da Banca, o Sindicato de Ensino, quer dizer, unha serie de o que se chamaríamos sindicatos de sector. Éramos moi poucas persoas, non me lembro moi ben, ali nun prado, onde decidimos constituir o Frente Obreiro, podíamos ser 8 ou 9 persoas. Fora de Xosé González, Pepiño, e os demais eran todos traballadores de Citroën, menos eu. E o Frente Militar, chamado Frente Militar así a nivel interno, que era unha serie de accións para, de alguna maneira, optar por unha confrontación máis radical co tardo franquismo e con un franquismo que estaba realmente cunha actuación represiva das máis radicais dende os anos 60, digamos, desde o aniquilamento, por exemplo, de Julián Grimao. Se abre un período de alianzas co máis próximo, que a nivel de Estado español era PSAMP e ETA, e hai unhas xuntanzas en Bretaña, en concreto, con unha serie de partidos que reivindicaban como parte da loita que en aquel momento se chamaba de Liberación Nacional e Social a cuestión soberanista, que é o que se chama o Manifesto de Brest e que están 5 organizacións, entre elas o IRA provisional. É cando se produce unha importante detención de militantes nacionales. Xa os tiña habido con anterioridade, sobre todo cando foron as folgas de Vigo. E moitos teñen que exilarse, sobre todo a Portugal. Hai un ano tamén de inflexión para o nacionalismo en Galicia, que é o ano 75, que é o asesinato de Moncho Reboiras en Ferrol, e un ano antes xa me tivera que exilar por unha acción de propaganda diferente a nivel do seu formato, que era lanzar en diferentes puntos e no mesmo momento unha serie de panfletiños, pero que se lanzaban, se expandían dende unha caixiña de farias que levaba un mecanismo de detonación, o que se chamaba naquele momento unha bombiña de reloxería, que estaba considerado, polo tanto, un acto de guerra. O panorama político modifícase sustancialmente e modifícase mesmo os programas dos partidos políticos. Se antes había unhas reivindicacións, pois pasan a ser outras, as máis urxentes. Entón, nese sentido, era un período con grande entusiasmo e con grandísimas esperanzas. Parecía que todo podería ser posible, non? Contando coas condicións que se creaban no que se chamou a primeira transición, o Movimento Nacional Popular Galego estructura unha plataforma que ten un modelo moi innovador, pero que tamén coincide moito cos modelos dos anos 70, dos modelos de base, dos modelos de poder popular, que é a Asamblea Nacional Popular Galega. Que o que tiña a Asamblea Nacional Popular Galega era, sobre todo, a intención de aunar a persoas e colectivos de diferente posición ideolóxica, pero baixo o mesmo tipo de obxectivos políticos a curto plazo.